outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Eu de neno non celebrábamos nin a Navidad casi, entonces non ten nada que ver, non? Non ten absolutamente nada que ver. Para min empezaría nos anos 70, por os rapaces, que empezábamos a ver así algunha cousa, empecé eu a facerlle algunha cousa na casa. A que se pode parecer a da hora? Os anos 70 e moitos xa. O primeiro que fixen foi poñer o belén. E despois, bueno, foron seguindo outras cousas, hasta que chegou o árbol e todas esas historias. Todas esas historias conducironnos ata aquí. Hoxe pódese por o que se queira nos jardín. Sí que están moi en furor o que son os colores, os amarillos máis cálidos, unhos amarillos fuertes, colores ouro, pero bueno, hai xente que se vai por o multicolor, o sea, hai moita diversidade. En 40 anos, a decoración de Nadal pasou de prácticamente 0 a 100. A iluminación LED foi toda unha revolución nun mercado que conquistou tamén os ambientes domésticos. A imaxe semellanza do que nos chegaba polas pantallas. Yo me crié en Estados Unidos, entonces eso es mucha ilusión que yo tenía para poner la casa, que la casita es típica de allá, o sea que se puede adornar muy bien y se ve tipo película. Ojalá mucha gente como yo, así de loco, ponga luces en sus casas y muchos lo están poniendo ya. Empecé pola terraza, despois a terraza pedía un árbore, na árbore despois pedía outro, e así un tras outro, a min gustábame. Empecé, pois bueno, empezaron a vir máis as cousas nos comercios que se dedicaban máis para poder mercar cousas navideñas. O mercado tamén mudou, estas imaxes son de 1994. As modas de entón distan moito do que se leva agora. Bonecos articulados para coroar a árbore, luces chispeantes e bolas multicor de tamaño estándar. Nada que ver coas que se levan este ano. O que é tendencia este ano, que son as bolas XXL. Isto non é unha bola, pero bueno, un cascabel. Lévase sobre todo para poñer así nos árbores, aunque quede exageradamente grande, pero lévase moito, ou así nas portas tamén, para poñer así nas coroas. As cores vibrantes dos anos 90 foronse decolorando cara a tonos máis rústicos e a iluminación multicor e bailarina perdeu protagonismo fronte ás luces brancas e douradas, máis tenues e sosegadas. A nova especialización está na arte a hora de instalalas. A xente tende a colocala así rodeando, pero non, o máis importante é darlle profundidade. Como damos a profundidade? Pois collendo a luz e metendo a rama para dentro, para fora, para dentro, para fora. Cidades, vilas e aldeas compiten cada ano por enarborar a bandeira do Nadal, con propostas que abranguen desde o éxtase lumínico ao enxeño artesán.